Nenos e adolescentes rebeldes. Como poñerlles freno? Como conseguir que acaten as normas? Hoxe falaremos desto na nosa sección de Nais e Pais. Acompáñanme unha semana máis Enriqueta Alonso e Juan Antonio Pinto, profesionais da Fundación Preescolar na Casa. Boas tardes aos dous. Boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, contádeme, en primeiro lugar, é necesario poñer límites e normas claras aos nenos? Por suposto que é necesario. Nos vivimos nunha sociedade que hai unhas normas e os nenos e as nenas teñen que aprender esas normas. Entón, estas deben estar axeitadas á idade dos máis pequenos, deben ser claras e coherentes. Eu diría que hai que comenzar a poñer normas e límites dende o mesmo momento do nacemento. Os bebés, cando nacen, xa temos que establecer unhas rutinas con eles, establecer a hora de deitarse, a hora de comer, polo tanto, as normas teñen que formar parte da vida dos nenos e das nenas. Eu creo que sí que son importantes as normas e os límites, e como recorda Enriqueta, facelo desde un principio, porque todas as cousas realmente relevantes, realmente importantes, apréndense, nos en preescolar na casa sabémoslo ben, nos primeiros anos, a linguaxe, os afectos, a socialización, as normas e os límites tamén. E tampouco hai que, ás veces, estudiar moitísimo, dicir, un pouco de sentido común tamén ben neste sentido, porque simplemente botando man dos horarios, desa ferramenta dos horarios, teríamos moito conseguido no campo das normas e os límites. Hai un tempo para levantarse, para deitarse, para comer, para estudiar, para, en fin, para xogar. E para estes pais que din que non teñen que facer cos seus nenos, que por moitas normas que lles poñan e por moitos límites, que non as acatan, que son moi rebeldes, isto é certo ou é que realmente están sendo un pouco laxos con eles? Eu creo que nestas tarefas educativas ninguén dixo que é moi doado. Realmente a tarefa de educar é complexa e apaixonante, pero os pais e as nais deben ter o seu papel de pais e nais. O papel de colegas, de coleguillas, de amigos dos fillos, hai que deixalos para outros personaxes. Hai unha diferencia moi grande, por exemplo, entre un comerciante e un educador. Un comerciante di sí sempre ao cliente, favorece sempre o gusto do cliente. En cambio, os pais e as nais temos que dicir moitas veces non ao noso pequeno cliente, contradicir os seus gustos. Eu creo que ás veces hai normas que os nenos tardan máis en interiorizar. A educación é cuestión de moito tempo, de moita paciencia e de insistir unha e outra vez sobre a mesma norma, porque seguramente que haberá moitos momentos en que non a cumpran, pero non quere dicir que os nenos sexan máis rebeldes, senón que aí estamos nós para que eso que establecemos o vayan facendo pouco a pouco e vayan interiorizando que as cousas hai que facelas e sempre darlles unha explicación, é dicir, que as normas teñen que ter un porqué, non podemos poñer normas porque nos dá a gana, senón, por exemplo, non se pode tocar o lume porque queima, ou outra cousa pode ser que non podemos berrar porque molestamos o que está ao lado, é dicir, darlle sempre a explicación de por que establecemos esa norma. Con respecto a eso, teño unha curiosidade, non? Desde pequenos, e a min tamén mo facían na casa, non toques isto, caca, isto é malo, isto, ao final, me parece que moitas veces cando vexo nenos pequenos, eu teño veciñas que son neniñas pequeñas que lles dices eso que se quedan como que non o entenden, non? Porque eso pode ser porque non lles explicamos o porqué das cousas. Efectivamente, como dicía Antón, pois a educación é o sentido común, usar o sentido común, é dicir, se tú das unha explicación lóxica das cousas, os nenos e as nenas van interiorizar mellor o porqué desa norma ou dese límite, e tamén van entender o sentido da vida, o sentido das cousas, é dicir, é necesario sempre darlles unha explicación en coherencia coa súa idade, claro, uns precisarán unha explicación máis ampla e outros menos. Nos pensamos que desde o principio, e tamén os adolescentes, teñen que pensar que todo acto humano ten as súas consecuencias. Neste sentido, eu creo que hai palabras que ás veces lles temos moito medo, como, por exemplo, prohibir. Pero prohibir é un verbo fondamente democrático e fondamente educativo. Por exemplo, prohibir. E con respecto ás normas, os límites, os castigos, tamén cando o fan ben é necesario premialos?
por suposto, hai que recoñecerlles que están facendo as cousas ben. Non premialos con cousas materiais, simplemente pois recoñecer que estás facendo as cousas ben, felicitalos ou dicirlles, bueno, pois estou moi contenta porque fixeche moi rápido hoxe a cama, ou estou moi satisfeita de como deixache recollida a habitación. Ás veces caemos en só recordarlles o que fan mal. Entón, temos que ter en conta que os nenos e as nenas, pois nas primeiras idades están formando a súa autoestima, o seu autoconcepto, e esta vai depender das mensaxes que reciban. Se todas as mensaxes son negativas, pois esa autoestima estará máis baixa. Por lo tanto, é necesario recoñecerlles o que fai ben e recordarlles de vez en cando que hai cousas que fan ben, hai outras que non as fan tan ben, pero que a todos nos pasa así. Eu creo que neste tema que propós dos premios e tal, un aviso para navegantes, é dicir, que ás veces os pais, as nais, metémonos neste camiños que levan a ningures, é dicir, se aprobas tal cousa, cómproche un ferragancho destos, un xoguete tal. Un error, eso, verdade? Eso, si aprobas tal asignatura, cómproche unha PlayStation. Chega un momento de dicir, bueno, cando acabe a carreira que hai que comprar, é dicir, hai cousas que hai que facelas simplemente porque hai que facelas. Está ben, ou como dicía a miña compañera, o recoñecemento do que se fai, pero non caer neste mercantilismo atroz de poñer precio a cada acto humano dos nosos fillos, porque entonces acabamos toleando. E tampouco os beneficiará a eles, non? Porque ao final acabarán se convertindo en persoas como moi materiais, non? Que a todo lle ven unha contraprestación. Efectivamente, as cousas hai que facelas ben porque temos que facelas ben para chegar a ser persoas sensatas, persoas responsables, non para que nos merquen algo, porque cando sexamos persoas adultas non nos vai a pasar eso. Entonces non podemos, dende pequenos, acostumbralos a facer as cousas ben para ter algo material, senón hai que facelas ben para estar satisfeitos persoalmente. Creo que tamén non podemos amoblar a súa persoalidade pois, con un montón de maquinitas, cartos, ferraganchos e tal. No eido educativo creo que debemos amoblar a súa personalidade con moitísimos coñecementos e, sobre todo, con moitos valores. Xa para concluir, explicádenos que beneficios van a ter estes rapaces na vida adulta, na adolescencia, na vida adulta, se lles poñen normas e límites razonados dende que son pequeniños. Pois, a ver, eu creo que, sobre todo, vanse acostumar á frustración, que é necesario saber encaixar as frustracións, vanse acostumar a que hai veces en que as cousas son positivas, é dicir, ás veces gañamos, outras veces perdemos, eso forma parte da vida misma. Entón, eso é o máis importante, dicir, que vamos habitualos a que saiban que hai cousas que se poden facer e hai cousas que non se poden facer. Eu creo que neste tema das normas e dos límites tampouco estamos inventando nada, é dicir, a vida é así. É dicir, os adultos tamén transitamos pola vida por un camiño de normas e límites. Para chegar aquí a vosa sede, pois viñemos en coche e tivemos que respetar unha serie de normas e de límites que nos impón. É dicir, é que a vida é así. E os nenos deben aprender que é así e que, ademais, é bon que sexa así, con normas, con límites, con tolerancia á frustración, con capacidade de aguante, de sufrimento, así se vai un pouco tecendo e construindo a súa personalidade. Aprendendo a madurar tamén. Aprendendo a madurar. Bueno, pois moitísimas gracias aos dous por acompañarnos unha semana máis e vémonos dentro de 2 semanas. Gracias a ti. Moi ben, gracias. E vémonos na nosa sección de Nais e Pais dedicada a todos os nais e as pais que nos estades vendo aquí cada semana.